Anoite de Samaín. Éranse unha vez tres rapaces e dúas rapazas inseparables. Cada un teña unha calidade. Pedro era o máis intelixente, Isabel a máis hábil. Xaquín era moi medoso, sen embargo, Ioli era moi atrevida. E Carlos, o máis pequeno, tiña as ideas máis grandes. Un día, ao sair do colexio, Carlos propuxo ir merendar ao monte. Aos demais gustoulle esa idea, pero a Ioli non lle abondaba con iso. Ela dixo de quedar a dormir ali, xa que era Samaín, e de algunha maneira o tiñan que celebrar. A Xaquín non lle gustou moito a idea, xa que a él todo lle daba medo, pero como os seus compañeiros ían dormir ali, él aceptou. Ao rematar os deberes, os cinco amigos reuníronse no alto do monte, preto do cemiterio, como dixeran na escola. Pedro levou cinco sacos de dormir, un para cada rapaz. Isabel levara unha tenda de campaña suficientemente grande para os cinco. Entre Xaquín, Ioli e Carlos levaron a merenda, a cea e tamén unhas poucas nubes de azucre para almorzar. Despois de merendar, xogaron un anaco a tirarse a rolas polo monte abaixo. Cando anoiteceu, cearon unha tortilla acompañada de ensalada. Logo, decidiron quedar na tenda porque xa era de noite. Ás 12 da noite, xa estaban todos dormindo, excepto Carlos e Xaquín. Carlos tiña moitísimas ganas de mexar e pediulle a Xaquín que o acompañase ao bosque a facer pis, pero este negouse. Debido ao medo que lle tiña a escuridade, Carlos decidiuse a ir só. Cando xa pasaran 15 minutos, Xaquín seguía sen dormir, porque estaba preocupado polo seu amigo. Foi nese intre cando decidiu espertar ao resto dos rapaces e informalos do que ocorrera. Saíron todos xuntos cunhas lanternas a buscalo. Como non atopaban, decidiron separarse. Ioli foi con Pedro e Isabel con Xaquín. No medio da búsqueda, Isabel atopou un zapato que lle era moi familiar. Enseguida se deu conta de que era de Carlos. Recolleu uno do chan e cando mirou para atrás, deuse conta de que estaba completamente sola. Correu a toda a presa, xunta a Ioli e Pedro. Ensinoulles o zapato e contoulles o que lle correra. Observando o zapato, viron que contiña unha nota nela ponía: Se a Carlos e Xaquín queredes atopar, a Virxe de Guadalupe teredes que encontrar. Os tres amigos que quedaban puxéronse a cavilar un bo anaco. De súpeto, Pedro, que era o máis avispado, recordou unha das cancións que cantaba a súa avoa, a Rianxeira, onde se fala da Virxe de Guadalupe. Nunha parte da canción di que a Virxe ia descalza pola area, comentou os seus amigos. E que ten que ver iso con o noso problema? Contestaron. Pois que a area adoitaba a vela na praia, e a praia está no mar e o mar está cheo de auga. E por este monte baixa un río cheo de agua cristalina. Podería ter relación, non? Non vos parece? Comentou Pedro. Os rapaces deronlle a razón e dirixíronse todos xuntos ao río. Alí viron un barco de xoguete que baixaba coa corrente. Collérono un pau e comprobaron que no seu interior había unhas gafas. Eran as de Carlos, e nunha das patillas había unha nota envolta que puñía: O lugar aonde debedes ir é perfecto para escribir. Se non queredes seguir, podedes vos rendir. Cando remataron de ler a pista, escoitouse unha risa maligna, acompañada dunha luz que pasou fugazmente por diante dos seus ollos, tan rápido que dubiraron se fora real ou non. De seguido, pensaron que a nota podíase estar referindo á biblioteca do pobo, aquela na que sempre estaba unha muller maior tan rara. Cando ían correndo cara á biblioteca, volveron a escoitar esa risa maléfica, seguida da luz. Isabel e Pedro ían diante cando isto sucedeu. En ese momento miraron para atrás, comprobando para o seu disgusto que Ioli xa non estaba con eles. Frearon en seco e volveron polos seus pasos ata que atoparon unha nova pista que dicía: Isto pode acabar ben ou mal. Ben, se non atopades aos vosos amigos,
e vos esfumades antes dos primeiros raios de sol, e val se os atopades e vos reunides onde todo comezou. Como se estaban fartos de tanta nota, non fixeron caso e seguiron de camiño á biblioteca. Cando chegaron, comprobaron que estaba pechada, non lles quedou outra opción máis que romper unha fiestra. O primeiro que viron ao entrar foi unha sábana xigante colgada do teito. Nela había escrito con sangue unha mensaxe terrorífica. Estades no lugar equivocado. Ides morrer todos! Pedro e Isabel estaban aterrados, pero nun momento de lucidez, a rapaza deu en relacionar as palabras que viñan nas dúas últimas pistas. Escribir e morrer. E pensou que a seguinte pista podería atoparse na sección de terror da biblioteca. E así foi como nun dos libros viron sobresair unha nota que os dirixiu ao cemiterio do pobo onde todo comezara. Correron máis rápido do que correran nunca, pero cando chegaron ao lugar indicado agardábase algo terrible. Un espectro cun vestido branco e rachado co pelo longo e negro cubríndolle a faciana ergueuse voando enriba deles e berrou: Neste mesmo intre chegou o vosso fin. E xusto cando saía o primeiro raio de sol, espectro e rapaces desapareceron. Nunca máis se soubo deles, nin se falou ata hoxe.